смеяться, Дия. Vale. Nacín no 43, son nunha familia de 5 hermanos, son a máis xoven dela, 11 anos despois do último, que era un home. Estudiei nunha escuela de aldea, no que había antes, despois marcheime para Santiago, estudiei en 2 colegios distintos, nun de Monsas e outro nun colegio normal, interna. Aí botei o bachiller, despois do bachiller fixen magisterio acabei a carreira, marcheime de maestra para unha parroquia de órdenes, onde meu irmán estaba de cura ali botei 2 anos, despois, antes deso, conocín o que hoxe é o meu home, tivemos 5 anos de relacións, ele viñame ver a parroquia onde estaba dando escuela, facendo escuela. Resulta que como non había carreteras de concentración parcelaria, tiñase que poñer unhas botas altas hasta a rodilla, porque tiña que subir o monte arriba, e dormía nunha casa, nunha pensión ali dunha parroquia. Entonces, para poder verme, senón non me vía. Despois de estando 2 anos ali, caseime e vinme para Negreira, e aquí exercín a carreira de maestra. Non había patios onde xogar, tiñamos que xogar na carretera, xogábamos a corda, xogábamos a mariola, xogábamos a tres en raya, corríamos, xogábamos ao balón. O que máis nos alegraba era que mentras nós estábamos no recreo, a maestra iba a facer a comida e nós sabíamos onde guardaba as galletas de nata, e íbamos unha ou dúas a correr, unha miraba e outra iba a collelas, e collíamos as galletas de nata, íbamos collendo de unha a unha, e non se notaba, hasta que ao final tiña medio bote e dicía: ¿quién será la que me roba las galletas? Estaba en Santiago estudiando magisterio, pasou unha anécdota que por nas horas que tiñamos libres, pois salíamos para o Obradoiro, encontramos con un compañeiro, parámonos uns franceses, dimos le post, e dime: Chelo, é o apóstolo. Subimos as escaleiras do Obradoiro, abrazamos o apóstolo, todos, eles e máis nós, baixamos, e dime a chica, enseñame a chica unha postal, e digo yo: ai Pepe, quedei bolada, le pos non é o apóstolo, le pos é un correo. Mataban os terneros na casa, facíanse as bodas na casa, mentras eu tiña esa edad, porque miñas hermanas a mí levaban moitísimos anos. Entonces, éramos moi traviesas éramos, porque íbamos para a iglesia para axudarlle aos maiores a arreglar a iglesia, e nós mentras íbamos para a tribuna e tocábamos o órgano, e cando íamos vir ao cura escapábamos a correr, aquí nadie sabía nada. O que me pasaba a min cando tiña os 15 anos, era máis pequena e era máis maior, tiña moito medo da casa, tiña moito medo. Entonces, cando iba para a cama, tiñame que levar á cama, e eu cerraba a porta, arrodillábame e miraba por todos os escuruchos da habitación e debaixo da cama a ver se había alguén. Non vía nadie, pero eu tiña que dormir ca luz encendida. E cando me quedaba dormida, viñame a apagar a luz, e entonces xa non me enteraba de nada. Pero outro día pola mañán armaba un cisco a quen viñera a apagar a luz. Nadie me dicía que era apagar a luz, e entonces dicía: non me volvades a apagar porque non dormo en toda a noite. Meus pais eran labradores, tiñan moita labranza, moitas vacas, tiñan xente que lle axudara moitísima, miñas irmáns as maiores tamén lle axudaban algo, porque ninguna quiso estudiar, só estudiamos meu irmán e máis eu. Vivían
moita labranza porque se vendía moitísimo, vendíase o trigo, vendíase o maíz, vendíase fabas. A min de pequena, o que máis me gustaba facer era cantar. Cantar. Estou en coros nos colegios, cantaba eu sola na casa, na escola, cando me daba conta, eu cantaba sola, a profesora chamaba a atención, e entonces eu calaba. Me salía por recreo, e eu cantar. María querida, Asturias de mis amores, ¿quién estuvieran Asturias? Polo río abaixo vai unha troita de pen, corre que te corre, que na poidera coller, que na poidera coller, que na poidera levar. Polo río abaixo vai unha troita nadar. Están as nubes chorando por un amor que morreu. Están as rúas molladas de tanto como choveu. Están as nubes chorando. ¡Bravo Porchelo, bravo Porchelo! ¡Qué susto! Preparaban a... Cortan de 15. Cortes. ¿Algo más? ¡Ay, corta, Lara! ¡Corta, Lara! ¡Ay, lo grabó! ¡Corta, Lara! ¡Corta, Lara, que lo grabó! ¡Corta! ¡Ay, corta, Lara! Corta! Corta, que estás grabando! Que o vento mareiro te marear. Que o... Manolo, ¿cómo empieza aquella canción que me gustaba a mí tanto? Pero, hombre, que ya tengo que cantar. A ver, ¿cómo dijo que empezaba? Porque en el morro... Cantar. ¿Y lo grabaste?